Cristina Castedo, Isabela García. O seu traballo leva o título de Estudio de parentesco en Rodaballo. Boas tardes, nós somos Alejandro Díaz, Cristina Castedo e son Isabela García. Vamos presentar o noso traballo, o noso proxecto sobre estudo de parentesco en Rodaballo. En primeiro lugar, estes son os puntos que vamos tratar. En primeiro lugar, sería unha breve introducción. Despois falaríamos máis da parte experimental, introducindo e contextualizando o tema en sí. Despois falaríamos do protocolo experimental para extracción de ADN, así como da PCR, da electroforese, do secuenciador automático da informática, e despois remataríamos con resultados e con as nosas conclusións e agradecendo ao equipo. Primeiro de nada, a introdución. O coñecemento das relacións de parentesco entre os individuos dunha poboación é preciso para estimar os componentes de varianza, evitar a perda de diversidade e o incremento da consanguinidade. Xa que logo, o objetivo deste estudo é evaluar o comportamento de marcadores xenéticos que posteriormente serán explicados. Pero para termos a primeira idea, podemos considerar que neste cromosoma cada rexión delimitada por unha cor correspondería un marcador xenético, pero repito, de xeito moi amplio, pois nun cromosoma habería unha barbaridade de microsatélites. Entón, como ben se dixo, é evaluar o comportamento de marcadores xenéticos, en especial de marcadores microsatélites, nunha poboación comercial de Rodaballo, cuxa xenealoxía é coñecida, para concluir cales serán os mellores reprodutores da seguinte xeración. Moi ben. Agora imos pasar a describir un pouco as principais características biolóxicas do que se fundamenta o noso traballo, que é o rodaballo. O rodaballo é unha especie mariña bentónica que pode habitar tanto nos fondos areosos, rochosos ou mixtos. É unha especie de animais carnívoros. Os exemplares máis xoves aliméntanse de bivalvos, mentres que o alimento principal dos individuos adultos son peixes do fondo e cefalópodos. E outra característica importante a destacar é que non presentan dimorfismo sexual, pero os machos son de menor tamaño e crecen de forma máis lenta. Agora falaremos un pouco da produción de rodaballo, tanto a nivel mundial como a nivel da Comunidade Autónoma de Galicia. É importante destacar que actualmente Galicia é un lugar idóneo para a produción de rodaballo. Podemos ver no gráfico que Galicia produce aproximadamente o 99% do rodaballo de acuicultura de toda España. Outro 1% estaría destinado a Cantabria. Tamén é importante destacar que Galicia é un lugar idóneo para estas poboacións de rodaballo polas súas condicións climáticas das súas augas, xa que rondan a temperatura dos 20 grados, que é o que necesita o rodaballo. O rodaballo é unha carne moi preciada no ámbito da alimentación pola súa carne branca e blanda. Aquí nesta gráfica pódense ver a comparación dos principais países. O que máis rodaballo de toda Europa sería España, seguido de Portugal. Actualmente hai que comentar tamén que China é o principal productor a nivel mundial. Para mantemento da máxima variabilidade xenética, como se observa nestes 4 rodaballos con características distintas, é esencial a elección dun marcador. Pero entón, que é un marcador xenético? Pois un marcador xenético é un segmento de ADN con ubicación física identificable, locus, polimórfico e cuxa herencia xenética pode ser rastreada. Pero para que é importante na agricultura o coñecemento das relacións de parentesco
en consecuencia, o emprego destes marcadores, pois é importante tanto como para a mellora xenética, xa comentada, como para a seguridade alimenticia e medioambiental, pois gracias a eles poderíamos trazar un individuo con problemas no mercado, como por exemplo no caso das toxinas, e chegar incluso aos progenitores da piscifactoría que os produciu. Para iso podense en marcha métodos baseados en devanir o coeficiente de parentesco, mediante marcadores xenéticos baseados no grado de similitude alélica e xenotípica, que ven determinado polas leis mendelianas. Deste xeito, un progenitor comparte co seu fillo un alelo para cada locus. Porén, diferentes individuos da aprobación ao estudo poderán compartir algúns alelos malia non estaren emparentados. A elección do marcador xenético idóneo é esencial para obter o potencial axeitado, e para iso debese ter en conta características como o polimorfismo xenético ou a fiabilidade do xenotipado. Por outro lado, centrándonos agora nun tipo de marcadores, imos enfocar o noso proxecto en torno aos marcadores microsatélites, aquí representados. Entón, que é un marcador microsatélite? Pois corresponde a unha secuencia de ADN na que un fragmento se repite de xeito consecutivo, é dicir, en tándem, e cuxo tamaño oscila dos 2 aos 6 pares de bases. Por exemplo, aquí vemos como a adenina e a citosina se repiten continuamente. Ademais, un microsatélite caracterízase por unha rexión con campos, que siguen esta e este de aquí. As que se une un cegador ou primer, homólogo a elas, é dicir, mediante complementariedade de bases, a citosina coa guanina e a adenina coa timina, que permite a amplificación mediante PCR. Aquí tenemos outro microsatélite, listamente vemos exemplos de microsatélites. Nesta fotografía vemos a frecuencia alélica. Por exemplo, o microsatélite A estaría presente tanto no individuo B como no C, pero o microsatélite B estaría presente no individuo A, no B e non no C. A continuación, pasamos a explicar o protocolo experimental para a extracción de ADN xenómico. Bueno, en primeiro lugar, vamos falar de potenciar os microsatélites para análise de parentesco redondo. En primeiro lugar, aquí estarían os diferentes microsatélites, 1, 2, 3. Este sería o número de alelos aos que estes microsatélites afectan, o número de xenotipos, é dicir, o número de combinacións posibles a un grupo de alelos, e así isto sería a diversidade xenética, que contempla a diversidade de versións de xenes e estes alelos. Este sería o coeficiente de exclusión dun falso par se ningún dos progenitores é coñecido. Como vemos no primeiro microsatélite sería de 39% aproximadamente. Bueno, 39%. En cambio, este sería o coeficiente de exclusión se coñecemos a un dos progenitores. Normalmente en mamíferos sería a nai. Aquí abaixo, este sería o coeficiente de exclusión, bueno, neste caso, se non coñecésemos ningún dos progenitores, que sería prácticamente o 100% sumando a todos estes microsatélites. Por lo que sería moi fiable, extremadamente fiable. Coñecendo a un deles, excluiríamos prácticamente ao 100% dos falsos pares, ou nais. Este sería un gráfico que fala dos microsatélites anteriormente nomeados. Este sería o microsatélite con un maior coeficiente de exclusión, es decir, sería la presentación anterior, pues este aquí. E como observamos, sería se coñecemos a ningún dos progenitores e aquí se coñecésemos a un deles. Se observamos cando chegan con 5 microsatélites, xa teríamos unha coeficiente de exclusión prácticamente do 100%. Estes son exemplos de errores nun plan de selección. Como vemos, aquí estaría a femia e o macho. Neste caso serían dez. Este sería o alelo, o primeiro alelo do macho, o segundo. Estes números son os números de bases de cada alelo, números de pares de bases de cada alelo. Como vemos, nos son os diferentes individuos que poderían ser os seus fillos. Neste caso, 173 coincide coa femia, 183 co macho. Así,
en todos estos individuos, en todos estos diferentes microsatellites. En cambio, neste caso, este individuo non coincidiría, xa que 167 non está aquí presente, e 169 tampouco, e así non resto, polo que este individuo non sería familia deses presentados. Neste outro gráfico sería, neste outro cabo, estarían os resultados correctos, xa que en todos os casos coincide unha dos alelos dos progenitores, por menos. Esta é a evaluación de parentesco no stock de reproductores. Cando isto serve para comparar dous individuos para evitar a consanguinidade no seu cruce. Cando dous individuos non son irmáns, o coeficiente de parentesco é prácticamente do 0%. Pero pode haber un pequeno erro, pero consideramos que non son irmáns, se é inferior, se o coeficiente de parentesco é menor a 0,125. Consideramos medio irmáns a dous individuos que teñen un coeficiente de parentesco que tende a 0,25, ainda que tamén pode haber un pequeno erro. E consideramos irmáns completos a dous individuos que teñen un coeficiente de parentesco de 0,50 ou 0,5. Que estes individuos non poderían ser cruzados para evitar esta consanguinidade. Esta sería a gráfica a cabo que aparecería nas granxas acuícolas para evitar estes cruces entre individuos non desexados. Como vemos, por exemplo, o amarelo este serían medios irmáns individuos. CM5 e CM6 serían medio irmáns. Por exemplo, CM3 e CM5 non serían irmáns. E o CM3 e CM13 serían irmáns, polo que non poderían ser cruzados. Agora vamos falar dos pasos para o xenotipado. O primeiro sería a extracción da ADN. O segundo, a PCR. O terceiro, a electroforese e, por último, o secuenciador. O protocolo experimental para a extracción dun ADN xenótico. Bueno, este é un proceso no que, a partir dunha mostra de tecido fresco, obteríamos o seu ADN para a súa posterior análise. O procedimento de extracción é o seguinte. En primeiro lugar, obteríamos unha mestra celular. No noso caso, foi dunha aleta de rodaballo. En segundo lugar, procederíamos á lise celular, que consiste na separación da membrana celular para a liberación dos diferentes orgánulos celulares. Como vemos, isto pode realizarse coa centrifugación. A continuación tería lugar a degradación de proteínas que están unidas que cubren o ADN utilizando o enzima proteasas. A continuación estaría o proceso de separación dos diferentes componentes celulares, tamén mediante centrifugación, e, por último, a degradación do ARN utilizando outra enzima que é a RNasa. Xa que nos queremos degradar este ARN, xa que pode contaminar a nosa mostra. Bueno, tras a adición de isopropanol a nosa mostra, obteríamos un pellet, que é isto aquí. Que ten que ser lavado 3 veces en diferentes disolucións con diferentes concentracións de etanol. Despois suspenderíamos o noso pellet nun tampón TE e engadiríamos RNasa para, como dixemos antes, degradar o ARN en ali presente. A PCR. A PCR é a síntese in vitro de millóns de copias dun segmento específico de ADN na presenza da enzima TAC polimerasa. Consiste na unión e extensión enzimática dun par de oligonucleótidos utilizando primers que delimitan a secuencia de ADN que se está mencionando. Consiste en 3 pasos. En primeiro lugar, a desnaturalización, na que a temperatura aumenta e separase as dúas hebras do ADN. E a continuación, a temperatura baixa e uniríase o primer, tería lugar a unión, na que o primer uniríase a cadea de ADN. E por último, tería lugar a extensión, no que actúa o TAC polimerasa, engadindo diferentes nucleótidos por complementariedade de bases. Este paso ten lugar nun termociclador, que é este. Por último, a continuación, para comprobar e estimar a concentración de ADN
e comprobar que a nosa PCR funcionou e de tamaño esperado, correríamos un sel de electroforese, no que a nosa mostra é comparada con outra coñecida. Bueno, aquí non se ve moi ben, pero esta sería unha mostra coñecida, estes serían os nosos diferentes mostras, e compararíamos con esta coñecida para saber o seu peso molecular. Esta técnica consiste no desplazamento de moléculas a través dunha matriz tamponada, no noso caso de agarosa, debido á influencia dun campo eléctrico continuo especialmente uniforme. A matriz funciona como un filtro que separa as moléculas dependendo do seu tamaño e da súa carga eléctrica. Os fragmentos máis menores migran máis rapidamente, e os maiores tardan máis. Se non reducimos a concentración da nosa matriz, da agarosa, sepáranse mellor as nosas moléculas, polo que se diferencian mellor. A continuación, xa sabendo, grazas á electroforese, que a nosa PCR funcionou e que a nosa extracción tamén, tería lugar, meteríamos a nosa mostra nun secuenciador automático, que obtén uns datos moitísimo máis fiables e máis precisos, xa que nos pode dar o número de bases, o número de pares de bases exactas de cada lema. Este sería o secuenciador automático que está conectado a un ordenador ao que lle pasa os datos. Estes datos poden observarse tanto nunha tabla de Excel normal como nunha gráfica como esta, que é unha multiplex. Esta multiplex, cada cor corresponde un microsatélite. Por exemplo, o azul. O azul hai picos. Cada pico deste di, por exemplo, 150 neste caso. Pois esos 150 serían o número de pares de bases neste caso deste microsatélite. Por exemplo, 100, aquí pon 200, pero está un pouco corrido, sería máis para aí. Agora pasaremos a falar sobre os resultados e as nosas posteriores conclusións. Comezaremos falando sobre os beneficios da aplicación deses marcadores moleculares ás poboacións comerciais de Rodaballo, seguiremos co análise dos resultados do estudo e, por último, terminaremos con unha breve conclusión sobre a aplicación deses marcadores. Os programas de mellora xenética combinan os principios da xenética cuantitativa coa capacidade de designación de parentesco dos marcadores moleculares. Estes marcadores moleculares teñen a característica de que son altamente polimórficos, especialmente os microsatélites. Isto permitiu que se poidan estimar as relacións entre individuos cando parte ou a totalidade de xenealoxía non está dispoñible. Consecuentemente, desenvolvéronse numerosos estimadores de parentesco para inferir a xenealoxía indirectamente a partir da información molecular proporcionada polos distintos tipos deses marcadores. Polo tanto, o obxectivo do noso presente estudo é avaliar o comportamento deses marcadores moleculares de parentesco baseados na información dunha poboación comercial de Rodaballo. No noso estudo únicamente nos centramos en 3 individuos concretos de Rodaballo, polo que resultaría imposible facer un estudo xeral da aplicación deses marcadores moleculares e de como se poden mellorar xenéticamente, polos que empregamos un xa realizado pola Universidade de Santiago. Xenotipáronse un total de 560 individuos, utilizando 11 microsatélites diferentes, como dixemos anteriormente, cun elevado grau de polimorfismo. Na poboación avaliada de Rodaballo, podemos observar que o número medio de alelos foi de 14,18 e a diversidade xénica ou heterocigosis de 0,18. A poboación analizada estaba constituída por un total de 140 familias de Rodaballos de 4 irmáns. Algunhas das familias compartían un proxenitor, polo que ao final no noso estudo podemos observar que se puderon atopar ata 15 familias de medios irmáns. Agora introduciremos un pouco o tema do coeficiente de parentesco entre dous individuos, I e J, como a probabilidade que un alelo elixido ao azar do individuo I sexa idéntico por descendencia a un elixido ao azar do individuo J. Desta forma tamén podemos definir
o coeficiente de parentesco, como a probabilidade de que dous alelos elixidos ao azar dun individuo sexan idénticos aos do outro individuo. Nesta táboa podemos ver o número de asignacións correctas e incorrectas. En columnas podemos apreciar as relacións actuais e en filas as estimadas. Hai que destacar tamén que o estimador presentou un comportamento intermedio con respecto aos estimadores de parentesco por parellas de individuos no que se refire a porcentaxe de asignacións correctas e a de sobreestimas. A porcentaxe de subestimas en todos os casos foi menor que o de sobreestimas, debido a que a inmensa maioría das parellas de individuos non teñen ningún parentesco en común, como dixemos anteriormente. Tamén podes observar que o que mellor resultado obtivo é o F1, como podemos ver. Polo tanto, chegamos á conclusión de que os resultados que indican que os métodos para inferir parentesco por parellas de individuos a partir desa información molecular que analicemos anteriormente presentaron en xeral un bo comportamento, debido a que esta poboación comercial de Rodaballo dispón dunha situación poboacional moi favorable e unha información molecular disponible moi ampla. En último lugar, queremos mencionar os agradecementos referidos ao noso proxecto. En primeiro lugar, agradecer ao Campus Terra da USC en Lugo polo seu apoio ao noso proxecto. En segundo lugar, ao noso centro de estudos, o IES Lucas Augusti, e en especial ao equipo directivo e ao profesorado que formou parte desta idea educativa. En terceiro lugar, e atendendo ao noso proxecto, gustaríanos agradecer tanto ao tutor da Universidade, Paulino Martínez Portela, e aos traballadores do Departamento de Xenética, como a Xoan Carlos Rodríguez García, o noso tutor e ademais coordinador xeral do STEMBA, polo seu interese, afán didáctico e comprensión.